non había outra, era para raparigas, unha para raparigas e outra para rapaces. Outra para A rapaces. doña Marina Abad. A primeira era Doña Marina, despois era... Eu xa non recordo. E despois a outra era... A primeira foi Doña Marina, e despois era a outra, como le chaman, Pilar, non. O couso que me deron da escola, o certificado, e ainda viña o nombre dela, ali ao final, dixo, mira ti que notas tiña. Pois eu estuve con Doña Marina Abad porque eu aquí só estuve hasta os 10 anos. Eu estuve hasta os 12, foi a miña escola, non hubo máis. Despois marchei, logo conto-che unha anécdota da miña escola. Eu te digo, eu aos 12 anos xa non pude ir á escola pola tarde, só ia pola mañá, e xa viña a miña tía traerme un cesto de comida hasta a Pedra Blanca. Eu xa salía un pouquinho antes, xa a maestra, falaba coa maestra, xa me deixaba salir, eu salía correndo da escola, salía a Pedra Blanca, collía o cesto. Eu na escola de arriba non fui moi feliz pola sencilla razón de que a min mandábanme con dúas raparigas máis ir a buscar algo porque facían o leite. Mamá non quería que tomáramos o leite porque dicía que o leite era para os nenos que non tiñan leite na casa. Nós, como sempre tuvemos vaca, pois mamá dicía, non debedes tomar leite. O leite para os nenos que non hai. Pero a mí se me mandaban ir á fonte. É un gilipollas perdona a expresión, pero o que é, subía, sabes aquel picote que hai ali de Pedrullo? Ali, e orinábamos dentro da tina. E depois tiñamos que vaciar a agua e volver a ir a buscala. E pois a maestra, pois unha bronca tremenda. Sí, unha fontiña que hai ali abaixo. Pero de miña abuela aprendín un montón, porque mira, a miña abuela gustaballe moito escribir. Miña abuela, pero moi ben, escribía moito e gustaballe moito ler. De feito, eu cando fui para a escola, e tiña 6 anos, había un libro que se chamaba Rayas, esa sabía todo o libro, porque esa me había enseñado a miña abuela. Bueno, despois estuve na escola en San Andrés hasta os 10 anos. E claro, como xa fun así tan espabilada, aos 10 anos a maestra dixolle meu pai que era unha pena que non aproveitara, que era bastante espabilada, que non aproveitara para seguir estudiando, porque entón iba a ir para o instituto, pero resulta que claro, non sabíamos nin a matrícula, nin historias desas, e cando chegamos xa non había sitio. Entonces, un amigo de meu pai díxolle que había a directora do instituto, tiña un colexio ali, entón estudiabas ali e examinabante no instituto. Pois vale, ala fun eu pa escola. Bueno, e a anécdota máis simpática que teña que era que miña abuela, na miña casa, sempre se falou galego, sempre. Eu só sabía castellano da escola, os libros, as leccións. Bueno, entón, cando fun para as travesas, era todo un mundo para min, claro, porque eu iba da escola a casas a escola. Era un mundo distinto. E un día, eu iba a pé, desde Casas hasta as travesas. Entón, pois, un día que chovía moito, cheguei tarde, porque me parei aquí e ali para abrigarme, claro. E díxome a profesora, ai, Conchita, que tarde vienes? E dixo yo, es que non me acordé de levantarme máis cedo. Eu pensaba que falaba moi ben. Tenía que cuidar de la casa y fui muy poco al colegio, con 14 años ya no volví más al colegio. Sí, tenía mucha memoria para historia, para religión, para todo eso. Para dibujo, las casas siempre quedaban las chimeneas de lado. Nunca fue muy fuerte, y las matemáticas tampoco. Multiplicar y restar y poco más. Pero bueno, me fui defendiendo. Ali estuve un pouco tempo. Despois marchei para Ponte, e na Ponte, ben, con Doña Soledad, ben, cando a Doña Soledad, porque a Doña Soledad ten unha serie de fillos, cando a Doña Soledad pois non viña polo parto, pois nos daba clase don José Carabelos, era un maestro formidable. Unha boa maestra, tiña moita educación tamén, o sea, dábanos incluso educación, era unha maestra que nos facía, tiñamos que sempre presentar os deberes, non podíamos fallar cos deberes, nós a veces os deberes facíamos de noite, porque non tiñamos tempo, porque nos mandábamos ir ao campo a buscar canas e erva. Que salía das escuelas e iba para Santa meu pai, íbamos na moto, ali a da... A do cruceiro? Sí, ali a escuela, sí.
Eu será outra, xa non fun. Sí, enseñaronnos a coser. A coser, a daquela calcetar, polas tardes calcetabas, janchillabas. Home, nós polas tardes pasábamoslo ben, íbamos a foi onde aprendín a janchillar e a coser. E a calcetar. Teníamos unha profesora que era, non sei se era do Calvario ou da lá, que nos enseñaba moito, que era maestra a coser, enseñábanos moito a coser. Aos 4 anos foi unha escola que había, onde había un peluquero que era de Carlos, la peluquería Carlos, que a súa sobrinha Isabel, ali había unha peluquería, pois ali había unha casita ao lado, que recordo con 4 e pico de anos, que había unha mestra que daba escuelas, e a mí levaron ali, ostra, me zuscaba, eu ali, ostra, es que eu me parece que traumatizada, me pegaba porque non aprendía as letras, e despois recuerdo ir á escola que estaba, donde diría yo, donde era, vamos a ver, despois de pasar a iglesia hai un camiño que vai para Rodeira, recordo ir a aquela escuela ali foi unha escuela ali, despois pasei para aquela escuela, despois estuvemos ali unha temporada grande, despois desa temporada grande pasei para unha escuela da Ponte, que era un señor que daba escuela, hombre, da escola, eu non sei, non te molestes. Recordo que tuve que dibujar as flechas e cantar el carasol polas mañás. Entonces na libreta, non sei se la busco, la encuentro na casa de allá de arriba, nun baúl vello, se non sei, se non está a libreta o dibujo. E dixo, e aprender a tabla de multiplicar, eché medio ano a tabla de multiplicar, Eu serín de 11 anos da escuela. Logo recordo tamén, é algo así que a veces ainda o penso agora, cando nos levantábamos para marchar para a escola, para Matamá, porque íbamos andando hasta Matamá, claro, todos os de San Andrés que íbamos á escola Matamá íbamos andando, salvo excepcións. Esa pacita se marchaba ca saqueta de blanca para a panadería, onde iba a buscar o pan para repartir. E bueno, despois aí a Maripaz íbamos así un pouco xuntos, todos así para a escola, nos íbamos collendo de portal en portal, non? Mais ou menos, hasta la arriba. Cuando antes non nos venía a buscar nadie en coche en colegio, que íbamos una bandada de ellos, había escuela por la mañana y por la tarde, por la carretera montábamos un Cristo, pasábamos los días por la carretera cuando íbamos. Y ahora no miras la Covadonga, ¿te acuerdas? Que vos iba a llevar a la escuela. Cuando iba a llevar a un iba a llevar a la escuela. Entonces sí que eran 4 latas porque era un coche grande, un coche. E que felices íbamos a salir, que felices íbamos. Pero non había que poñer cinto, daba igual. Dios mío, tamén cargaba o pai do comesaña cargaba 20 anos para as pereiras. Era toda unha cargalleira. Se paran todas e a que está contando historia non se lle escoita, malo será. A ver, cando eu cheguei a San Andrés, que debeu ser no ano 87, había xornada de mañán e tarde. Había unha pandilla de nais que, bueno, unhas 5 ou 6, que xa non lle daba tempo ir a pele ou traer aos rapaces, esperar por eles, e traían así nacia a primavera o ganchillo, e se poñían no que é ahora a biblioteca, pero por a parte de arriba, e moitos se rían. Eran moi familiares entre elas, moi amigas, pasábano moi ben. Despois tamén se cultivaban todos os campos que había ao lado do colexio. Esa xente iba a vender os seus produtos á plaza aí ás travesas. Eso, co cabo dos non moitos anos, pero marchou a generación que traballaba os campos e a seguinte non volveu mirar pa eles. Non se volveu a traballar nin a aproveitar a auga de rego. Eu facía 30 anos que xa facía uns cuantos aniños que morrera Franco, que cambiara todo e que as mulleres tiñan outras perspectivas na vida, que coser, ganchillar e facer a comida e limpar a casa. E bueno, neso sí que se evolucionou San Andrés igual que o resto dos pueblos. Deixouse de discriminar as rapazas que eran as que ao mellor tiñan que cargar cos irmãos, coa casa,
con todo, ao salir da escola, cada un iban todos xuntos, pero cada un facía o seu, xa as mulleres deixaron de ser as nenas as esclavas dos queridos irmãos. En general, as nenas eran máis listas, ou así que os rapaces tamén estaban moito máis promocionadas. A unha nena desde pequena se decía, trai o jersey azul, ao neno nada. Despois estudiar para arriba, poucas, pero tamén a vida antes non había un instituto, como tamén ao acabar o octavo tiñan o graduado escolar, consideraban que xa tiñan un título que era o suficiente para unha muller, era o suficiente. Iso tamén xa foi evolucionando, e os últimos anos, pois, as rapazas as que queren estudiar e teñen ganas, pois sí que o fixeron. E destacar, pois mira, Bea Ramilo, que fixo magisterio. Hai unhas rapazas que se apellidan Montenegro, que hai algunha que ten carreira, pasa que a moitas, pois, perdinlle. As fillas de Lisa, a maior, que debe dominar 4 idiomas, polo menos, e as dúas pequenas que fixeron unhas carreiras porque elas fixeron carreiras relacionado co tema da xente maior. A Conchi tamén, sí. Fisioterapia, non? Sí. Estas daqui... Esta sí que unha creo que se chamaba Carmen e a outra non me acordo. Unha anda tamén alá de profesora en Londres, nunha universidade. Algunha de arriba de Casás, Verónica, creo que tamén fixo idiomas. Sí que foron sacando cousas. E Seila, a filla de Julia, que tamén, esa persoa que fixo unha ingeniería, e ao final ainda vai haber máis.